Bueno, hoxe é día 21 de xaneiro, luns, estamos en Gales, estamos no castro de Trelseirí, un dos castros máis espectaculares de Gran Bretaña, e cunha tipoloxía moi similar á galega, con casas circulares, con estruturas feitas en pedra e cunhas murallas cíclopeas, non? Varias liñas de murallas. Hoxe o tempo é bastante duro, está todo nevado, non se aprecian ben todas as estruturas, pero creo que é o suficiente como para ver a magnitude do lugar.
É unha zona que foi xeoestratégicamente moi importante pola gran abundancia de minas, de cobre e de outros minerais. Non hai que esquecer que estamos fronte ao Mar do Norte, o mar dos metais, o mar das Casietérides, e este castro sábese que probablemente foi abandonado cara ao século IV da nosa era.